unha avoa moxe unha vaca amarela. Os movementos repetitivos convidan a deixar que a cabeza matine. A cabeza da avoa xa está no callo do leite e nas formas sólidas que poden vir despois dos líquidos. A cabeza da avoa xa está nas voltas que se lle dan aos queixos para que a curen. A cabeza da avoa xa está debaixo dun cesto, camiño da feira. A cabeza da avoa conta moedas, conta os dentes a unha cuxa nova. Conta caldeiros de leite e queixos que maduran. Conta os días que faltan para que a cuxa traia un novo cuxo. Conta con el. As contas van dando. As contas din que os cartos duns queixos unha cuxa nova. Cunha cuxa nova un par de xatos. Cun par de xatos unha leira. Cunha leira un orrio cheo de millo. Con máis millo, máis horas de muiño. Con máis horas de muiño, vacas máis mantidas. Con vacas máis mantidas, máis leite. Con máis leite, máis queixos. Con máis queixos, máis cuxos. Con máis cuxos, un tractor. E cun tractor, a forza motriz que arranque como a cepa dun vello carballo a familia da penuria. Bueno, hola a todas e a todos, moitísimas grazas por vir, moitísimas grazas por acompañarnos, grazas á Libraría Cartabón por deixarnos este espacio para falar de literatura, de libros, de poesía, da vida, de outras cousas interesantes tamén. Na farándula. Por exemplo. Hoxe estamos aquí para presentar o Conto da Leiteira, este poemario de Vicente Vázquez Vidal, merecedor do Premio Francisco Añón de Poesía. O Conto da Leiteira fala de facer cousas coas mans e de non facer cousas coas mans. Fala tamén da terra, fala da vida, da morte e da maxia, que parecen cousas moi manidas, pero son cousas moi importantes. Para min este libro é unha cartografía familiar, dunha familia que está asentada no rural. Para min este libro desmitifica o conto do progreso. Para min este libro é unha carta de amor, é unha postal, é un cadro, é unha fotografía. Eu coñezo a Vicente desde o tempo da facultade, porque Vicente estudou Lingua e Literatura Modernas na Universidade de Santiago de Compostela. É docente, peor é roubar, tivemos errores, pero estamos aquí. É docente, é poeta, ten moitísimos premios que non vou nomear porque pasamos aquí o día, porque ten outras cousas máis interesantes como sabedoría, coñecementos e habilidades, sabe amasar e facer pan no forno de leña, sabe facer cestos con bimbios. Eu coñezo a Vicente do tempo da facultade, repito, tamén sabe chegar cedo e con boa cara á facultade, aínda que saís o día anterior. Sabe bailar amarrado, sabe bailar solto, sabe dar discursos de fin de carreira e sabe, como vedes, recitar poemas. A primeira pregunta non vai ser do libro, vai ser de que nos presentes a quen nos acompaña, non? Porque somos tres na mesa. Conta o ti. Ben, pois, nada, reitero os meus agradecementos á librería, reitero tamén os meus agradecementos a Estela por estar hoxe aquí comigo. Creo que pois simplemente responde pois a este polen das ideas, non, que sale por aí das flores e que pois poliniza unha cabeza, pois poliniza outra. E eu creo que ese polen callou aquí e callou tamén nesta vaca amarela, que realmente o que representa é unha avoa con cornos, co pano dos domingos de ir á misa e poñerse elegante, pois iso que leva os queixos nun cesto á feira pois para sacar a súa familia da penuria, non? Está ademais feito con este bidón, que é un bidón de lavar as máquinas muxidoras das granxas, que son ácidos moi corrosivos. Está ben lavado, non é tal. E despois está feito cun saco de patacas. Todo, incluso os cornos, que son pois corno natural de vaca. Todo é natural, reciclado. De kilómetro cero. Fun ali a granxa de meus pais. Estaba todo ali. Pois o único que houve que poñelo, estaban amarrados así os cornos con as bridas. E realmente fixeno o antroido pasado, para un antroido moi pequeniño que hai nunha aldea do concello de Maceda, en Ourense, en Carguizoi, e el pois fixen isto para ir así de señora amarela. Levo sempre as presentacións porque un pouco a idea pois iso, representar a esa avoa que sacou a unha familia da penuria co seu traballo e co seu esforzo, non? E cuxos herdeiros somos hoxe nós, somos todos herdeiros do esforzo, non? Das aventuras e desventuras, das calamidades e
e das fortunas que viviron tamén os nosos antepasados, non? E hai un pouco como esa cadea ou esa roldana que baixa a un pozo profundísimo e que saca auga e da que bebemos hoxe en día, non? Un pouco todo iso que quería representar tanto no conto da leiteira como tamén despois neste busto medio animal, medio aboa. Como dicía, este poemario céntrase no rural. Para min o poemario conta o rural desde o rural, o cal é interesante. Este poemario ten un prólogo estupendo de Carlos Lixó, e a primeira frase do prólogo é: situémonos por un momento nunha vila de pequeno tamaño no interior de Galiza. A pregunta é simple, pero é obrigada: por que este é o escenario dos teus poemas? Por que ese lugar? Pois é o escenario dos poemas porque é o territorio no que eu vivín gran parte da miña vida. Eu criei os 20 primeiros anos da miña vida nunha aldea que se chama Piñeiros, que é unha aldea da parroquia de Baltar, do concello de Melide, comarca da Montaña, provincia da Coruña. Galicia, España, Europa, mundo galaxia. E é un lugar ao que eu volvín en reiteradas ocasións, xa unha vez que fun vivir ao estranxeiro despois, pero na época do Covid, creo que foi o verán do 2020, entre un traballo e outro pasei uns meses na casa de meu pai, na casa de meus pais, sen ter absolutamente nada que facer, como foi para moitas persoas ese verán do virus, non? Entón, claro, volvín reencontrarme nese lugar con os escenarios, con certas dinámicas, a miña familia outra vez reunida case de novo nun espazo non claustrofóbico, pero abafante en moitos aspectos. Entón volveron a salir como moitas cousas, non? Eu daquela tiña tempo, entón o que tratei de facer era tratar de canalizalo todo neste poemario. Nace un pouco deses paseos por esos camiños da miña infancia, neses montes que antes tiñan bosque autóctono e hoxe primariamente eucalipto mal posto, e xorde un pouco desa paisaxe, de toda esa paisaxe, sí. E a voz poética é a túa, entón quen fala no conto da leiteira? Eu diría que sí, eu diría que a voz é a miña voz. De feito, recoñézome, é algo que moitas veces lendo eu sí que sigo recoñecéndome moitas veces na voz deses poemas, que é algo que non me pasa con outros moitos poemas que escribira antes. Volvo a ler hoxe e é como cringe. Logo lemos algún. Cringe. Pero aquí sí que me sigo recoñecendo. Con todo, a min gustame pensar que é un poemario un pouco boneca rusa, no sentido de que dentro desa voz primaria, que pode ser a miña, hai outras voces que se van metendo unha dentro da outra, non? Está a miña voz, está a voz dos meus pais, está a voz dos meus avós, e todo eso como nunha especie de conto das 1001 noites, de historias que se van encadeando, de cousas e de contos que eu escoitaba moitas noites de inverno darredor dunha cociña bilbaína de leña na que a familia se sentaba a cear e se contaban a historia, ou se miraba a televisión, non? Que tamén. Pero, sí, eu diría que principalmente a miña voz, pero tamén a voz de outra moita xente que fala a través da miña voz. Sí, que para min, obviamente, o escenario é rural, pero é un dos temas importantes ou centrais para min é a familia, porque ao final isto é como unha xenealoxía de o tío, a irmá do tío, os avós, o pai, a nai, os homes e as mulleres, non? E eu pensaba moito lendo o poemario nesta familia como institución de roles moi marcados, case teatrais moitas veces, non? De roles que ás veces non son iguais dentro que fora da casa. Non sei se foi simplemente que estabas vivindo nese ambiente que te levaba a infancia de novo e o teu pai era teu pai como un tótem e a tua nai tamén nese momento, ou será un tema que sí que querías explorar, porque ao final é como un árbol genealóxico como de máscaras de teatro, non? A nai prototípica, a boa prototípica, ás veces parecen clichés, pero realmente cando vas a unha casa os roles siguen marcados. Non sei se te interesaba este tema da familia como casi institucional. Sí. Creo que a familia é o meu tema, ou polo menos é agora. Eu creo que nunca escribín sobre o amor. Eu escribo sobre as casas e sobre as familias case obsesivamente. De feito, en Aniversario, que é un poemario que levou tamén unha tesis no Francisco Añón 2015, xa escribía sobre a relación con miña nai. Vou vos ler
este poema. Ás 12:56 chama a miña nai, porque se non chamo eu ti non chamas, e a ver cando ves e o celebramos, comemos o que ti queiras. Podemos comer os plátanos con manchas negras que ela poñía en riba da mesa da cociña a ver se a culpa nos abría o apetito. Viámolos a todas as horas como nun altar, porque era a súa forma de dicirnos: con isto hai que comulgar. E papá está pola casa, non? Foi a ver se atopa a peza do coche, xa está cheo de buscar e non atopa o modelo xusto. E a princesa da casa está, pois tampouco, foi co mozo á fervenza de non sei donde dixo, pero volven para xantar, se tal o que volvan, dígolle que te chame. E díxollo, pero non chamou. É curioso porque, aínda que a familia é o tema, a voz rompe coa familia, de alguna maneira, non? É como unha especie de ruptura coa estirpe de marchar. Este é un poemario da pertenza, non? De estar nun lugar, de fuxir dese lugar, pero leválo ás costas sempre, non? Ás veces tentamos fuxir do pasado ou olvidalo, pero o pasado ven tras nosa como un incendio, non hai... Efectivamente, non hai unha maneira de salir de aí. Un titi. Total. Entón, como é ser o primeiro da familia, non? Que rompe un pouco esa estirpe primitiva, casi. Realmente non, eu creo que a miña familia leva así reinventando durante xeracións e de formas moi creativas moitas veces, quero dicir. Non sei, a mí interesa a familia porque, sobre todo, é un lugar no que é moi paradoxal, non? O sea, é un lugar no que se ten que dar o amor de forma incondicional, pero tamén se dá un tipo de violencia sublimada que só se experimenta na familia e que non se experimenta en ningún outro contexto, non? Case como símbolo desto que acabo de decir, aparece o comedor da casa. As casas están feitas á medida das familias, non? E foron evolucionando, sobre todo as casas das aldeas, non? Nas que foron reconstruídas, moitas veces feitas a distancia, no caso tamén da miña familia, que migrou meus pais migraron a Suíza, e foron facendo a súa casa un pouco a distancia, reconstruindo a medida que necesitaban, ampliando cuartos, poñéndolle un tellado novo, non? É unha casa un pouco así. E unha desas cousas que se fixo foi, como casa tradicional labrega, sacar a corte da casa. Antes, nesa casa, había vacas. E nesa corte naceron, pois, moitas xeracións de persoas, de antergos da miña familia. Entón, nese comedor, nesa corte que había antes na casa, no primeiro andar, fíxose un comedor. Fíxose un comedor para acoller a máis familia, pois o día da festa ou cando viñan ou para celebrar, non? E é un comedor, claro, a idea é magnífica, non? Sacamos os animais da casa, humanizámonos, recibimos a máis xente, non? Pero ao mesmo tempo, nese comedor, aparece o silencio, non? E aparece o silencio mentras comemos, non? E non deixamos de falarnos, non? E de repente aparece unha televisión, e aparece unha televisión á que atender, non? Mentras nós comemos en silencio. E me parece super... moi poético. Eu observo todo eso porque eu sou un observador, non? E un meditador sobre o que observo, pero vexo todo eso e pareceme como wow, que potencialidade poética ten todo iso. De feito, creo que vou ler o poema do silencio dos comedores. E a todo isto que era seguramente unha corte na que despois houve silencio, pero antes había seguramente foliadas, seguramente se facían fiadeiros, e viñan os veciños ali, e unha boa sacaba unha pandereta, empezaba ali a cantar, e o resto ali, pois, empezarían a bailar. Eu ali non estaba, pero acórdome. A ver se atopo... Si, aquí está. Moitas veces, para quen se achegue despois ao poemario, veredes que hai como poemas duplos, non? Que son poemas espello, non? Que se van, como que ao pechar o libro se solapan ou se lapelan sobre o outro, non? A hora de xantar sentamos no comedor que antes de ser comedor foi corte. Compartimos o pan. Ofrecémonos os uns aos outros as fontes e os pratos. Sentamos e comemos. O silencio é unha gran vaca deitada en riba da mesa. O silencio é unha gran vaca que rumia ca boca pechada. E o poema espello complementario. Hai unha tristeza salvaxe que medra como as amoras das silveiras. É unha tristeza que nos aborda nos camiños e nos asalta. É unha tristeza que nos prende a camisa e nos rabuña os brazos.
Desa recuperámonos. Sabemos que se irá do mesmo xeito súbito co que se nos botou en riba. Unha besta que volve ao monte despois de comer ata saciarse. Hai outra tristeza que se cultiva, unha tristeza que vai fermentando co viño nas cubas, unha tristeza que se amorea nas cortes entre o esterco, unha tristeza que vai mollando sen que ninguén vexa chover. É unha tristeza que era salvaxe, pero que a xente acabou por domesticar. Un proceso repetido durante xeracións. Unha doma, un animal máis da casa. O fío desto que contas de botar os animais da casa e mercar unha televisión, penso noutro dos temas importantes deste poemario, que é o progreso asociado sobre todo á maquinaria, á tecnoloxía, non? Contanos un pouco como está retratado este progreso. Claro, o progreso, eu creo que a idea do progreso creo que foi algo que se concibiu de forma moi positiva ata non hai moitas décadas, non? De feito, como iniciativas que no rural tiñan por obxectivo traer ese progreso, non? Como se o progreso fose algo que viñese, non? Que había que traer, que había como mellor que incluso cultivar que e tal. Que se podía agarrar, que se podía, sí, ¿no? como coller o tren do progreso, non? Algo que se iba a ir correndo, non sei, algo fugaz, algo que non se podía o mellor agarrar e tal. Moitos dos esforzos que se fixeron, como por exemplo a concentración parcelaria, non? Que se vía como unha idea do progreso, non? Para industrializar o agro e para sair un pouco desa miseria e dese sistema casi feudal que acouzou a Galicia durante, bueno, ata hai nada prácticamente, non? Foron como grandes ideas que eu creo que acabaron por colapsar, non? Hoxe sabemos, por exemplo, que a concentración parcelaria a nivel biodiversidade é un despropósito. Hoxe xa se fan de outra forma, non? Hoxe ese tipo de reestructuracións fanse de unha forma moito máis respetuosa co medio, pero a nivel biodiversidade era unha atrapallada, non tiña un sentido. Despois non respetaba tampouco os vínculos que tiña a xente co territorio máis íntimo, non? Que era os lugares por onde eles paseaban, por onde eles traballaban, como os nomes que tiñan as fincas, por exemplo, non? Iso desapareceu, iso borrouse todo do mapa e puxéronse liñas estreitas e marcos de vigetas de hormigón, non? E eu creo que houve un momento no que xeracións, por exemplo, a xeración de meus pais, compraron un pouco esa idea do progreso, non? Temos que como comprar máis vacas para producir máis leite e despois comprar máis fincas para non sei que, non sei canto, e ao final o que entraron foi na roda do capitalismo, non? Nesa tecnoloxía voraz que che dá cartos, pero che quita tempo, de vivir, non? Eu creo que isto colapsou nos últimos anos, eu creo que sigue colapsando e está colapsando aínda, pero creo que era un pouco tamén o que quería retratar neste conto da leiteira, non? E se vos fixades, ao final, o conto da leiteira, o conto tradicional, é alguén que se imagina que vai ir a mellor, que vai progresar de forma positiva na vida, ou a súa economía vai ir a mellor, pero que todo se queda en hipóteses contrafactuais, porque o cántaro de leite escacha, non? E non chega a porto o leite, non se pode cumplir esa especie de profecía ou de desexo, non? E eu creo que eso de alguna forma foi tamén o que non o que pasou ca miña familia, porque folles moi ben, pero sí que é certo que eran escravos, meus pais foron escravos do traballo, para liberarse tamén, como tamén foron escravos seus pais e seus avós, non? Dun sistema feudal, non? De traballar unhas terras que non lle pertencían para levarlle carros de millo ao señor e non sei que. Pois eles trataron tamén de rebelarse contra iso. E eu creo que a miña xeración, vendo o traballo inmenso polo que pasaron os seus pais, ten como ideais outro tipo de cousas, como o tempo libre, as vacacións, o poder tomarse un vermú sábados e domingos, o feito de ter tempo para perder o tempo, non? É máis o tempo, eu creo que a divisa hoxe é máis o tempo, non? Aquilo que buscamos acumular ou disfrutar é máis ben o tempo de calidade. Bueno, está ben, está mellor, non o sei, está ben. Estou contento con iso, polo menos. Eu polo menos estou contento con iso. Pareceme que está moi logrado, ahora escoitándote falar.
que isto que dis de que o progreso é o máis e máis, non? E se hai todavía máis, pois mellor. Está moi logrado no ritmo dos poemas, porque empregas moito esta técnica acumulativa, o poema que lías para abrir esta conversa de a máis vacas, máis leite, máis diñeiro, non? Máis. E cando les este poemario, cando vas avanzando neste poemario, dá a sensación como de que tes moitísimo, pero non sabes moi ben onde situalo, non? Que facer con todo. Eu penso que ás veces o progreso tamén é xusto iso, non? Quero ter moito, pero que vou facer con todo, non? Como vou amarrar todo? Así que pareceme que non só está no relatado nos poemas, senón que está no ritmo propio. Xa falabas antes, meténdonos un pouco como nas tripas do poemario, falabas destes poemas espello. Eu quero falar un pouco da estrutura do poemario. Este é un poemario que está dividido en 3 partes. Contanos un pouco que hai en cada unha destas partes e por que esa estrutura. Sí, pois a estrutura tripartita esta responde únicamente a como eu vía estes 3 estratos da miña familia, non? Como este primeiro lugar mítico dos avós, non? Das historias dos avós e tal. Despois a parte dedicada máis a meus pais e despois a parte dedicada a min, a miña irmá, a miña sobrinha, como a xeración dos máis novos, non? Entón eu quería como separar moi ben esas tres capas, non? E que quedase unha especie de como o Xardín das Delicias, sabes o cadro do Xardín das Delicias que se abre así, queda o tríptico e queda como aberto en 3, e dun lado está o paraíso, do outro lado a terra e do outro lado o inferno, creo que é, non? Ou o apocalipse, ou purgatorio, algo así, non? Como esa vai como un degradado, por así decirlo. Aquí tamén hai un degradado da idea do progreso. Esa era unha primeira idea que eu quería deixar máis ou menos representada. E despois foi tamén un pouco accidental, porque eu estaba lendo un libro de Annie Ernaux que cito xusto antes do poemario, non? Que di algo así en francés como todo o que foi pensado e en ningún momento foi expresado esvaécese. A traxedia nunca tivo lugar, a traxedia nunca sucedeu, non? La tragédie n'a pas eu lieu, nunca sucedeu. Entón, eu atopei como fragmentos deste libro de Annie Ernaux que se chama Memorias de unha chica, sí, Memorias de chica, traduceus, Mémoires de fille, que traducín máis ou menos libremente, porque isto foi 2020, creo que ese libro ainda non estaba, porque ela gañou o premio Nobel en 2021, 22, por aí. Sí, e foi cando empezou a traducirse masivamente despois ao español e outras linguas. Pero daquela eu lía en francés, entón traducín máis ou menos un pouco moi libremente, porque tampouco quería plaxiar nada, non, pero traducín moi libremente como 3 fragmentos desta obra de Annie Ernaux para utilizalos como entradas desas 3 partes, non? Que para min eran como lápidas. Eu quería, de feito, vese que están escritos como en versalitas, non? Como en letras maiúsculas lapidarias, non? E a idea, claro, isto xa é fumarse algo, non? Isto xa é o lo que cada uno se quiera fumar, non? Pero para min eses tres cubículos, non? Con esas 3 lápidas, eses 3 mármoles lapidarios, serían tamén como os nichos, non? Dos cemiterios. Eso xa foi, poñede imaginación se queredes velo así, non? Pero era un pouco tamén o que se pretendía facer. Logrado, non logrado, comprendido, non comprendido, pero bueno, aí era a intención. Ademais desta estrutura en 3 partes, outra cousa que parece bastante escollida é a estrutura de cada poema, non? Ás veces aínda pensamos como que poema é darlle o intro, este rollo de fraseciña intro, non? E quen se achega a este poemario verá que estes poemas para min son fotografías ou postais dun momento que están relatadas, non? Pensamos moito todavía na poesía en verso, porque é o que mamamos no colexio, non? Este poemario está feito con poemas casi de texto corrido, non? Parecen microrelatos. Entendo que este formato é intencional. Contanos un pouco por que demandaba este formato e non outro. Claro, eu escribín poemarios nos que non era así. O sea, nos que eu contaba sílabas, trataba de ao mellor rimar a final de sílaba e tal. Non sei, eu creo que houve un momento que cando imaginei este poemario, ou polo menos cando fun escribindo ou reescribindo, porque realmente escribir é reescribir moitas veces, non?
non se pode escribir algo sen reescribilo 50.000 veces, e ainda que isto pois pareza unha cousa de unhas 40 páxinas, hai moito tachado, hai moito eliminado, hai moito, non, hai moito labrado, por así dicilo, moita escultura, non? Como que hai que ir quitando ou poñendo moitas veces ou refacendo, non? Pero para min era importante que cando as persoas o lesen que soase natural, como que soase que o ritmo non fose necesariamente pola non sei, pola consecución de versos tónicos e átonos que se van ou esas rimas a final de sílabas que eu non sei o que ti pensas, para mí pareceme toscas, pareceme moi toscas, e ao mellor é porque é como un pouco de exercicio de vou facer un poema e o creo poema que é así, sona ¿no? como escolar, verdad? Sona como infantil ás veces. Sí, además este libro demanda oralidade. Penso que ti na oralidade non faz cortes tan firmes, non? Sí. E despois ao mellor tamén un pouco por contraposición ao academicismo da literatura tal e como estudamos, non? O poema estudado en primeiro de bacharelato no que hai que Sí, facer un soneto, en decasílabo, non? Algo firme. Esta costume da métrica, medida, regular, non? Como que bueno, non sei, creo que xa está demostrado que se pode facer para que lle guste facer o que o faga, non? Eu creo que nunca fixen ti probaches algunha vez a facer un soneto. Porque as cousas na primaria, son cousas complicadas, non? Andar medindo, que che entre todo aí. Claro, cal é o problema? Que moitas veces queres dicir algo e tes que desvirtuar o que queres dicir ou o que queres expresar para que entre nese corsé métrico, non? E, claro, como esta palabra non che rima, tens que buscar un sinónimo ou refacer a palabra de forma que é como que aí está a gracia da poesía, non? Quer dizer, aí está o intríngulis. Ao final, a xente que lle gusta escribir así, disfruta moito facendo eso e buscando a forma, porque é un reto, é como un sudoku ao final, non? É como estas cousas que fai a xente nos xornais, buscar as palabras aí xustas, non sei que. Eu non tiña especial querencia por este tipo de poesía, e para mí eu quería como algo máis natural e máis corrido. E como dicías ti antes, eu creo que o ritmo ven por outras formas, pola acumulación, pola reiteración, polas imaxes, hai moita imaxe. Ás veces dice que hai dous tipos de poetas, os poetas músicos e os poetas pintores. Eu creo que sería poeta-pintor. Eu creo que pinto moito máis do que... Porque sí que é certo que hai ritmo e hai musicalidade. Neste poema, por exemplo, que lín ao principio, que o que pretende emular o ritmo das muxidoras. Isto outra cousa que tampouco a mellor non se... non? Pero sí, non sei, pareceume como natural encher a liña e non darlle o intro xa directamente, porque non vía unha razón para facelo. Para que facelo, non? Para que facelo? Entón, se non tens por que facelo, sigue pa diante. Sí, tamén hai moita máis liberdade, eu penso, cando o continente non é xa marcado, non? Neste senso podes tirar millas a escribir e logo se queres borrar, porque moitas veces escribir e borrar, ou pa min escribir e borrar. Sempre. E hai como esta tolemia academicista de tes que facer isto con 11 sílabas e limita bastante a poética en sí, non? Eu penso, eso xa se fixo, eso xa está feito, non? Quero dicir, xa o probamos. Así nos foi. Xa se pode facer e xa está. Xa se fixo unha vez, dúas, as que se fixaran, agora vamos facer outras cousas, non? Vamos. Total. De feito, hai moita xente que non lle gusta, bueno, moita xente, ao mellor foron 2 ou 3 persoas, pero que non le poesía, que non lle gustara a poesía, pero que se chegou a min e dixo, pois este poemario, pois que faciliño de ler, que entretido, como que, porque sí que é certo que ten unha narratividade moi próxima da novela, por exemplo, da novela ou do relato curto, do que sexa, non? Hai unha narración así un pouco máis con presentación de núcleo, desenlace, non? Este tipo de cousas moito máis da narrativa e da prosa que da lírica. Pero sí, non sei, saíume así tamén, non ten outra final. Falemos un pouco da escritura en sí. De onde parten os teus poemas? Dunha idea, dun campo semántico, dun impulso? Eu levo diarios, eu escribo diarios prácticamente case todos os... Últimamente menos, pero eu son de escribir como diarios, non? Todos os días, ou case todos os días, intento facelo máis ou menos asiduamente, trato de facer de escribir algo, que non é, pois, hoxe levantei, me fixen isto, non sei que, non sei canto, fun traballar, volví, non sei que, non con ese ritmo, non?
senón máis ben como impresións que me dá unha cousa, xa polo simple feito de esquecerme dunhas cousas e de poñer outras, xa estás creando como unha nova narrativa, non? Entón, despois, eu así, teño moi mala memoria. Eu quero pensar que isto me vai salvar un día do Alzheimer, ou de poder volver a lelo e atoparme era con... este eu, non? Sí, isto fun eu, non? E teño como xa 5 ou 6 cadernos xa todos cheos de, non? Levo como mellor, eu que sei, 6-7 anos facendo, tampouco tanto tempo, non? Pero de toda esta escritura e deste exercicio de pasar polo filtro da miña subxetividade o que eu entendo que é a realidade, xorden moitos destes poemas. Despois, relendo os diarios, atopo con cousas que teñen o que eu chamo potencialidade poética, e a partir desa potencialidade poética pois vou desenvolvendo e vou tecendo o poema en sí, e trato pois despois de ordenalos. Hai un momento maravilloso, que é o meu momento favorito de escribir calquera poema, que é cando eu escribo ao ordenador, sempre. Escribo bem nos diarios, pero unha vez que teño os diarios, paso ao ordenador e escribo o que é o poemario en sí, fago ao ordenador. E o meu momento favorito é cando imprimes o primeiro borrador e despois a tarefa é ordenar os poemas nunha secuencia lóxica, narrativa, porque claro, a orde dos poemas vai alterar o resultado. Un poema lido primeiro antes ca outro vai influenciar a percepción de outro, entón tens que ter moito ollo. Entón claro, trato de despexar unha sala, ás veces no chan, ás veces na cama ou donde haxa así espazo, imprimo todo e vou no poñendo todo e vou no cadrando. Trato de, pois, empezo con este, despois vai este. Non me gusta. Empezo con este e despois vai este. E vou nos colocando así de forma que para min teñan lógica, non? Así como non... Pois todos ciscados por aí, non? E probo novas combinacións, volvo a lelo, tal, e iso pois leva varios... Ás veces leva días, claro, leva tempo. Eres escritor metódico ou escritor caótico? Tes como sentas, vou escribir agora, ou é como unha cousa de que en medio da noite aparece unha idea e tes que... Nin unha cousa nin outra, eu sí que trato de... Os diarios sí que trato de leválos máis ou menos ao día, pero despois o feito de escribir, para escribir necesitas tempo. Necesitas moito tempo. E a xente... Eu creo que hai moitas veces os lectoras pensan que escribir é levantarte un día ás 3 da mañá porque estás... Non sei, levantaste inspirado, tes unha idea maravillosa e tal, e te podes escribir e sale aí a novela en 2 horas. Non é así. Eso non funciona así. Quero dicir, realmente o que hai que facer é sentarse ali diante da páxina en blanco, tes a mellor unha idea na cabeza, tratas de poñela, non che sai como ti queres, volvela a poñer, desesperas, te cerra o ordenador, vas tomar unha caña con alguén, volves, non aparece, tal, despois sucede algo no mundo, descolócanse, atopas un traballo, tens que traballar, a vida despois sucede, senón eso queda en terceiro, cuarto, quinto ou 17º plano. Pero sí que trato como de facelo de cando en cando, sí que teño varios arquivos no ordenador e sí que trato pois de ilos traballando así pouco a pouco. Gustaríame ser máis constante? Sí, pero como con moitas outras cousas. Despois, o que sí, o mito este de a inspiración que che ven e tal, non sei se para ti que eres escritora tamén, non é... Para mí iso non é certo, non é verdade. E ademais se ven, seguro que estás no traballo, tampouco podes facer moito, sí, así que... ou nun bar, quero dicir, ou de festa por aí, quero dicir, ás veces... Non, é cuestión de traballo. Claro. O que sí que axuda mellor é sacar as notas do móvil e poñerte a escribir 2 ideas que che viñeron e tal, porque despois axuda a lembrar un pouco o que sucede, non? Eso sí axuda, pero... Sí, elevar un diario, eu penso que axuda, porque eu penso, no meu caso, por exemplo, que escribo moito, isto vai soar como moi cursi, pero que escribo moito sen escribir realmente, non? Como na cabeza teño unha idea, volco esa idea no diario, e que pasan 3 días, esa idea está aí, pero como un pouco, eu funciono como alimentando algo na cabeza, non de forma non obxectiva, senón subxectiva, non? E cando sentas, hai como unha cousa que xa está, non? O que diste de cousas que teñen potencialidade poética, non? Eso xa estaba aí. O que pasa que non tiveches o tempo suficiente para sentarte e facelo, porque ao final hai que sentarse e facelo. O poema non aparece, pero non? Todo, quero dicir, como nun teleprompter para copiar. Unha empanada, tens que levantar, tens que poñerte ali a facela, non é unha escultura, un cesto, tens que levantarte a facela. Tens que poñerte a facelo, non hai recetas máxicas, non hai... Non, e algo que eu agora que traballo na educación, non? Eu creo que é algo que se está perdendo, non? Como esa paciencia de sentarte aí
10 minutos, 20 minutos, o que che requira a tarefa, concentrarte ao 95% niso e tratar de... É algo como que se está esvaecendo completamente. Esa capacidade de concentrarse sobre unha tarefa é algo que escasea hoxe en día, diría. Agora que falas do teu labor como docente, de que traballas na educación, ocórreseme a pregunta de que como é a relación coa poesía agora mesmo nun instituto? Igual que a que tivemos ti máis eu, distinta? Como foi sempre, non? Como foi sempre. O que pasa que, claro, para ti e para min, callou. Quero dicir, seguramente xa cando ti ibas ao colexo, ao instituto, pois lías un texto literario, atopabas algo, sabes? Entón ti eres como un pouco o produto perfecto e o produto que saiu ben dese sistema ou desa asignatura ou desa disciplina, non? Por así dicilo. Claro, hai moita xente que pasa polo mundo sin achegarse a un poema e está ben tamén, non hai problema ningún, quero dicir. Non sei se dicilo. Detén a grabación. Creo que vou dicir. Eu é que isto xa dixo María Pombo. A ver, non pasa nada por non ler. Eu creo que ler non é necesariamente mellor que xogar a petanca. Pode selo, pero tamén pode non selo. Quer dicir, pode ser un pasatempo e pode estar maravilloso. Sí, creo que activa o cerebro dunhas formas que a petanca ao mellor non o fai, pero tamén a petanca activa o corpo e os músculos do cúbito, non? Da forma que a lectura non o fai. Entón, e creo que se queremos que a xente lea, non se lle pode dar a turra porque non lea. Se queremos que a xente lea, non se lle pode decir non se pode facer mofa da xente porque non lea. Hai que facelo guai, hai que facelo atractivo, hai que darlles posibilidades, quero dicir, de todo, Dios mío, mirade para todos os libros hai aí. Como non che vai gustar ler? Quero dicir, non che gustará ese de Álvaro Pombo por aí, non sei, ou non che gustará aquel de o que sei, de Pondal, tampouco me gusta a min, pero algo terá que haber aquí, que che guste, non? Un cómic, un manga, algo ten que haber que te atrape aí 20 minutos, non? E creo que nesa batalla moitas veces estamos perdendo. Porque ao mellor non somos... Tratamos a impoñelo ao mellor non é a palabra, pero tratamos como de vendelo como de algo que é super liberador e super necesario e tal, e sí que o é, nós sabemos que o é. Pero non todo o mundo o é así. Falemos tamén de... Que plomizo me quedo todo isto. Non, é verdad. Falemos tamén de referentes. Cales son os referentes deste poemario en concreto? Deste poemario, pois... E logo tamén valen os xerais globais vitais espirituais, pero contanos cales son os deste poemario. Pois Annie Ernaux é un referente clarísimo no sentido de que ela foi das primeiras persoas que eu coñeza en traballar a autoficción, non? A narrativa autoficcional, non? A túa propia vida ou as túas propias experiencias, ficcionalas de forma que poidan ser lidas por outra xente. Entón, referencia clarísima tamén. Despois, nesta idea de poetas músicos e poetas pintores, eu, mentre escribía isto, escoitaba moito a Mac Miller, non? O rapeiro este do Clube dos 27, creo que tamén morreu de sobredose de abuso de sustancias. E escoitaba sobre todo un Tiny Desk que hai publicado en YouTube, que a xente, o sea, eso convertiuse nun mausoleo para Mac Miller, claro, porque agora a xente vai ali a velo por última vez, a deixar comentarios ali tipo, mira como el queda aí novo mentras nós nos facemos vellos, non? Que como entón claro, iso eu creo que de alguna forma a súa música, ele é rapeiro, non? Rap e poesía van prácticamente da man, é a mesma estructura, é a mesma, non? Pero creo que de alguna forma sí que influiu tamén na miña forma de escribir. Entón eu diría, de feito están aquí citados ambos os dous, non? Premio Nobel, Annie Ernaux e drogadicto máximo, rapeiro drogadicto máximo, o yin e o yang, alta baixa cultura, pa diante, non? Quer dicir, a tope con esas dúas cousas. Máis referentes? Non o sei, gústame moito, por exemplo, últimamente estou lendo moito a un rapaz catalán que se chama Paul Wash, que escribeu unha novela
absolutamente fascinante, coa que estou obsesionadísimo desde que comecei a lela, que se chama, bueno, lina en castelán, En las manos el paraíso quema, que é unha delicia, bueno, é unha historia de amor, pero tamén é unha historia desas amizades que se encamiñan cara ao amor, pero que non como estas relacións de amizade que se van trasladando a círculos amorosos, pero que non acaba de callar todo iso, non? Como as relacións de amor que non funcionan, non? Ou de amizade e amor que non funcionan, é un pouco unha novela sobre iso. Nun futuro ou presente ou pasado, non o sabemos, distópico, no que hai falta de auga e hai unha nova volta ao servicio militar obrigatorio, e todo isto como nun contexto de preguerra mundial, na que pois a xente trata de amarse e de ser amables uns cos outros, non? Un pouco esta parece unha delicia de novela, super fácil de ler, unha prosa fresquísima, non? Porque estarás de acordo comigo que hai moita prosa que se publica hoxe en día que está manoseadísima, que como non dá gusto ningún lelo, non me aporta nada novo, non estás dicindo as cousas dunha forma que non se dixeran xa 50.000 veces. Xa escoitamos isto noutras ocasións, non? Pero este rapaz faino moi ben, é super fresco. Entón, claro, a min pois gustaríame escribir así, quero dicir, outro libro que xa escribeu outra persoa antes que a min. A ver se cambio eso, a ver se empezo a escribir libros antes que a xente, porque a xente sacamos libros da man sempre, claro, non? Tamén pasa moito o efecto rebote de que aparece un Paul Wash e agora van a aparecer 5.000. Agora van a aparecer, e eu serei outro Paul Wash tamén, ojalá súbete pronto o carro antes de que xa se note. Antes de que xa se note. Falando disto, podemos falar un pouco do panorama xeral da poesía galega contemporánea. Non sei se ti ves que estes enmarcado na mesma corrente, se estás buscando novas vías. En xeral, eu teño que dicir que non me relaciono, como viví moitos anos fora, non teño como moita relación coas persoas que escriben poesía actualmente en galego e en Galicia. Pero sí que hai persoas que me gustan moito, non? Por exemplo, gustame moito e trouxeno xa aquí porque sabía que me ibas preguntar que me ibas facer esa pregunta, pero trouxen a Alba Cid, que é unha poeta de Ourense, da nosa quinta, máis ou menos, diría eu, non? Que escribeu Atlas, que ten un ciclo de poemas por continente, me parece, con historias, anécdotas, hecatombes, non sei, maravillas que hai no mundo, a historia das migracións, as cegoñas atravesadas polas frechas que chegan a Europa. É unha maravilla. Recomendo para todas as persoas que lle guste tanto o mundo natural como a historia, como a antropoloxía, como o coñecemento do mundo. Isto é unha verdadeira xoia. A min gustoume moitísimo, dos meus libros favoritos. Recentemente trae un vigués hoxe, Miguel Cavadas, Himno Nacional, vigués, migrado nos Estados Unidos tamén. Moi bo poemario sobre a alteridade no estranxeiro, sobre tecer redes no estranxeiro, sobre sobre Grindr tamén, sobre as comunidades homosexuais que son comunidades e non son comunidades e son centros de discriminación e de opresión disfrazados de comunidades moitas veces. Ao final, iso é Grindr, non? Un mecanismo máis para illarnos moito, bueno, non sei, é discutible, se queredes falamos deso despois. Moi bo poemario tamén. Homonacionalismo tamén, a crítica ao homonacionalismo moi marcada. Non sei, gústame moito tamén La belleza del marido, que xusto tomamos unha caña antes e falamos de Anne Carson, a quen eu confiaba que se dera o premio Nobel, non porque ela lle faga ilusión, porque creo que esa señora xa ten o meu premio Nobel de literatura, non lle fai falta da Academia de Oslo, Oslo, sí. Non lle fai falta da Academia do Nobel, xa ten o meu. La belleza del marido, sí, que non traduciu Jesús Castro, traduciu no galego, me parece, non? Traduciu o Caderno Vermello e a Antoloxía da Auga. Ok, pero a belleza do marido penso que non. Igual non está traducido ao galego. O castelán sí, está en Lumen, me parece. Sí, está en Lumen. Sí. Pois La belleza del marido.
sobre esta movida que sentimos moito, eu sentime tamén identificado, sobre estar en parella con alguén que é guapísimo, guapísima, pero que te trata fatal, todo eso adornado con mitoloxía grega, Sí, con... Está escrito en forma de tango, que é xa en maravilla absoluta, non? Son, creo que 29 tangos, me parece, tal. Pois, nada, un pequeno así canapé de tres lecturas que últimamente me gustaron moito. Isto non funciona habitualmente, pero se alguén ten ganas de compartir algo con nós, preguntarlle algo a Vicente... Porque xa non temos máis nada que dicir, eu creo que non... Antes de que el continúe recitando algunha cousiña máis, pero estamos en familia. Sempre, eu non son docente, pero cando fago isto nas presentacións... Pero eres decente, que é moito mellor. Total, cando fago isto nas presentacións noto como que debes notar ti na clase cando preguntas algo, sabes? Todo o mundo comeza a ver outras cousas. É que eu miros mal. Eu fixo así a mirada. Como hai que facer? E poño os caras así disgusto. E acabo persuadindo. Entón, pois, vai, ás veces funciona, ás veces non sei. Pois como non hai preguntas, vou poñer deberes. Venga. Nada, por salir un pouco do conto da leiteira, como antes dixen que nunca escribira poemas de amor, pero creo que é mentira. Pero ao mellor non publiquei poemas de amor. Que son cosas diferentes, unha cousa é escribir, outra cousa é publicar, bueno, claro. Que conoce o mundo. Pero sí que escribín poemas de desamor. Entón vou ler un poema de desamor que está nunha antoloxía de poesía galega novísima editada por Urutau, que é unha editorial creo que portuguesa, brasileira, galega, algo así, me parece, non sei, sí, pode ser. Bueno, na que está pois Jesús Castro, que acabamos de falar del, bueno, moita xente da nosa quinta, e pois na que se me convidou tamén a min a participar. Este poema é un poema que está dividido en 7 actos. Son 2 páxinas, pero son 7 actos. Digo porque houve un momento no que me apetecía facer este tipo de cousas. E chámase O cazador de orquídeas, é un poema de desamor que eu lle escribín a unha persoa. O cazador de orquídeas. 1. Un día apareceu pola porta cunha orquídea entre os brazos. Como na época victoriana, o desafío non era percorrer as húmidas selvas do Amazonas para facerse con ela, senón conseguir mantela con vida nos invernos de Inglaterra. Facer que florecese mentras ao outro lado do cristal nevaba sobre a neve. 2. As plantas de interior non saben valerse por si mesmas. Precisan dos xestos. Precisan dunha man que as coide. É a man a que trae a choiva alá onde a choiva non rega. A casa é hábitat, pero tamén prisión. 3. Hai un tempo e un lugar para toda floración. O amor, como a flor, pode suceder ou non, mas cando sucede é un evento fugaz. Algo suspendido no tempo como a un disparo. A lentitude é a beleza detida. A velocidade tamén está nos ollos de quen mira. 4. Se el lle desen escoller entre ser cazador ou presa, sería cazador. Non sei se a escolla é posible, mas ás veces o que perseguimos é aquilo que queremos matar. O amor non é un cervo ferido que foxe, é máis ben algo que medra lentamente da terra cultivada. É un vexetal que se estarrica cara á luz. 5. Cando lle caeron as flores, pouco a pouco, unha a unha, como se suceden as estacións, tamén as de tren, cando comezou a murchar, pensei nas posibilidades. Se cadra nun cesto máis amplo, podería volver a facer a florecer. Se cadra nun lugar con máis ou menos luz, se a tivese regado máis, se cadra. Acórdanos atizar o lume cando notamos que as cinzas xa non quentan. O máis fácil é tirar con ela e facerse cunha nova. 6. É como se plantásemos unha semente e non nacese. É como se gastásemos o último tiro e fallásemos. É como se soubésemos que a maleza acabaría por cubrilo todo, tamén dentro das casas. 7. O seu pecado foi pequeno. Un día, cando vaia polo bosque, levantarase ante el un tribunal de árbores, recias e irtas como a xuíces. Será xulgado, absolto
e perdoado. A fin e ao cabo, a faísca de inocencia que fai xermolar unha semente minúscula tamén está nun primeiro bico. E nada máis. Para pechar, contanos que vai vir despois do conto da leiteira. Hai algo Unha xa... sesta de 3 horas. Hai algo xa na mente, hai algo xa no ordenador. Hai sempre cousas. Hai arquivos que están aí, sí, que están aí. Visitado últimamente el 17 de no sé qué a las no sé cuánto, ¿no? Borrador 10. Borrador así. Versión 4. Sí, hai cousas, non? Pero de momento veño dun ano, bueno, estiven opositando, ahora estou me incorporando a docencia xa máis con un pouco máis de seriedade e tal. Entón non sempre atopo tampouco tempo para o que sí que estou tratando é como de baixarme da besta da poesía e montar no tren da prosa. Creo que sí que é algo que me gustaría facer. Non sei canto tardará, non sei se serei capaz de facelo, non sei se atoparei tamén a voz na prosa, como a atopo moitas veces no verso ou como non a atopo moitas veces no verso. Pero sí que é algo que me gustaríame facer esa ser trans dos xéneros. Gustaríame ser trans dos xéneros e transitar, non, a prosa. Eso sí que é un proxecto máis ou menos serio que teño. Ala, veña, vamos. Moitas grazas a todos. Non sei se alguén quere que hable agora o calle para sempre. E se non, agora Vicente firmará exemplares. Podedes preguntar o que queirades en privado, que sempre funciona mellor. Moitísimas grazas por invitarme. Sí. E gracias a todos por vir. Viva, viva, viva! Aquí te veo.